proxecto que está enmarcado en dúas materias do grado de mestre e mestra en Educación Infantil e Primaria. Neste caso son dúas materias, unha de cuarto curso e unha de segundo. A de cuarto é Xogo Infantil, a de segundo é Organización e Xestión do Centro Escolar. En este caso, partindo da idea de que os parques infantís son espacios lúdicos recreativos onde os rapaces xogan e son espacios potencialmente educativos, o que queríamos era situar aos rapaces físicamente en eses espacios. En este caso, analizar dous aspectos. Por un lado, os elementos físicos do parque, que determinan tamén as condutas dos propios rapaces, e por outro lado, que tipo de actividades realizan os rapaces neses parques, e como, a través da observación deses espacios, podíamos analizalos e determinar e facer propostas de mellora para convertir eses espacios lúdicos recreativos en espazos auténticamente educativos. Dividímonos por grupos e viñemos a distintos parques de Santiago para ver un pouco o seu funcionamento e as conductas dos nenos. Pois creo que son contidos que se os ves dentro dunha aula de forma teórica non che van a interesar para nada ou os vas ver como algo super aburrido. En cambio, estando aquí e investigando e vendo o parque, sí que o ves como algo máis persoal e como que desperta moito máis interés en ti. Tens que estar aquí, velo, e aí é cando te das de conta do que realmente pasa. E o que saíu, digamos que desa checklist, foi un informe que se presentou neste caso ao Concello de Santiago para explicarlles cal eran as condicións dos parques que o Concello tiña en funcionamento nestes momentos, non? Cal eran as deficiencias que os parques mostraban actualmente e como se podían mellorar. Propostas de mellora realizadas polo propio alumnado, que o propio alumnado se vexa capacitado ou se ve implicado na medida de que pode axudar a convertir eses espazos en espazos máis educativos, máis seguros para os rapaces, e ao mesmo tempo que neste caso o Concello que vexa reflexado tamén que hai unha serie de aspectos que unha serie de alumnos con formación específica analizaron dos parques e que neste caso pode coller un informe para, digamos que para mellorar a súa rede de parques infantil, que de por sí é unha boa rede de parques que ten o Concello de Santiago.